Unión de Administracións e Asociacións para impulsar o comercio local en Ribeira. O director xeral de Comercio destacou a calidade dos produtos da Praza de Abastos do municipio. Esta mañá o Mercado Municipal de Ribeira recibiu a visita do director xeral de Comercio e Consumo, Gabriel Alén. A Praza de Abastos ribeirense é unha das que recibe o apoio da Xunta do Tecido Comercial da localidade e Alén coñeceu de primeira man como se traballa neste punto neurálxico do comercio de Ribeira. A verdade que xa levaba tempo aquí co presidente do Centro Comercial Aberto buscando unha data para coñecer ese comercio local desta vila e, como non, tamén dentro dese comercio local as plazas de abasto, a importancia das plazas de abasto. E máis nestas datas nas que queremos tamén animar a toda a cidadanía. Aquí podemos comprobar esa extraordinaria producción, ese extraordinario produto fresco que hai nas plazas locais, plazas de abastos, mercados. Quen destacou o traballo conxunto entre administracións e asociacións para impulsar o comercio e o consumo do produto local. Temos que ir todos xuntos. Nos ahora mismo levamos uns meses nesta nova etapa na Dirección Xeral de Comercio con ese plan estratégico de comercio. Levamos tido moitas reunións nas que participaron tamén as asociacións de Ribeira e o que temos que definir é o futuro do comercio local, esa folla de ruta, ese plan estratégico do ano 25-30, esas ferramentas que temos que poñer encima da mesa para ser máis efectivos e beneficiar en maior medida o comercio local, que en definitiva nos beneficia a todos. É dicir, un comercio local é aquel que dá vida. Eu, a verdade, que non tiña gusto de coñecer Ribeira, ver este casco histórico, esta zona peatonal chea de vida, chea de persianas abertas, comercios, e con esta extraordinaria plaza, a verdade que todos temos que concienciarnos e todos temos que contribuir a elo. Nesta visita estivo acompañado polo presidente da Asociación de Empresarios de Ribeira, Francisco Martínez, que agradeceu ao director xeral de Comercio e Consumo o apoio que reciben os negocios ribeirenses. Nos gusta que vese que poñer en valor todas as actividades que desde a asociación estamos levando a cabo. Nos gusta a implicación que tamén ten ca asociación e xa vista xa 2025 ir preparando todo, como está dicindo, de ir na van, tanto concellos, tanto como asociación, Xunta de Galicia, Diputación e comercio local e máis a Praza de Abastos, seguir traballando para que Ribeira, digamos, apostar pola dinamización de Ribeira, que Ribeira siga crecendo no ámbito que nós queremos seguir traballando. Acaba de atender unhas demandas que temos aí un pouquiño que lle trasladei a Gabriel, que nos bote aí unha man, e en ese sentido estamos super orgullosos sempre, porque ao final vemos que o traballo todo que nós estamos facendo e levando a cabo, ao final é un beneficio en conjunto, non só para Ribeira, sino para o ámbito comarcal, non? En ese sentido, darlle as gracias e, bueno, estamos super orgullosos de que nos haya atendido. Pola súa banda, o alcalde de Ribeira, Luis Pérez Barral, destacou a necesidade de seguir potenciando o comercio local e a alta calidade dos produtos que se venden no municipio. É necesario que todas as administracións vayamos da man para potenciar o comercio local, o comercio de proximidade e, por tanto, tamén que os nosos veciños e veciñas estean levando para casa produtos de gran calidade. Dentro do Concello de Ribeira estamos facendo unha forte aposta polo comercio local. Directamente transferimoslle á Asociación de Empresarios 45.000 euros ao ano para promocionar o comercio de proximidade, e tamén, dende as concellerías de Mercados, Cultura, Festexos ou Promoción Económica, estáse facendo un forte investimento neste Nadal para que tamén a veciñanza de Ribeira poida ver como as rúas se enchen de vida e de actividades. En ese sentido, gustaríame destacar que no Concello de Ribeira este Nadal invístense máis de 250.000 euros para que a veciñanza teña accións e motivos para baixar á rúa E facer as súas compras nestas datas no comercio ribeirense, polo que Pérez Barral fixo un chamamento para que a veciñanza consuma nos negocios locais. Nos mercados de proximidade, porque estamos levando para casa produtos de primeira, produtos galegos, e tamén estamos axudando a veciñanza de Ribeira, contribuindo a que eses comerciantes despois tamén compren noutros comercios e, por tanto, se xere un impacto positivo na nosa economía.